Dado o mal estado no que se encontran os 7 contenedores de madeira que temos instalados no casco de Ribadeo, debido aos golpes producidos polos camións ou vehículos normales, ademais do deterioro dos peches, e dado que Ribadeo é un foco importante na zona desde o punto de vista turístico, procederemos de inmediato á súa reparación, polo que pedimos aos veciños disculpas polas molestias que se poidan ocasionar tanto no momento de desmontalos como no momento de montalos.